Moi ben, pois agora creo que imos facer a pausa antes da mesa redonda, pero antes da pausa eu creo que podemos uns minutiños, quizá Xulia pode subir a mesa para que o mellor se formule así algunha pregunta ou algún comentario fío de ambas conferencias, non? A min gustaríame tirar un pouco do fío que houbo común nas dúas de referencia a temporalidade, non? Ambos aludistes de algún xeito a que a música tradicional abre unha forma de temporalidade diferente, non? No caso de Xulia, bueno, en contraste con esa linealidade da temporalidade na modernidade, tamén con esa recuperación espectral co pasado. Bueno, non sei, creo que é un aspecto realmente moi filosófico, moi interesante. Gustaríame unha reflexión así de cada un de vos sobre en que medida afecta a temporalidade e como nas prácticas actuais o mellor eso tamén ten un potencial. Si, eu atopo na práctica da música do baile efectivamente unha fenda na percepción liñal da temporalidade, ben en sentido estricto, non hai pasar das horas cando un está veillando e cando un está cantando. Só hai que ver a xente bailando na Fonsagrada, non? Da igual que pasen coches, da igual pase o que pase, un está metido nesa experiencia e o tempo non pasa. Pero sí que hai outra experiencia un pouco máis filosófica, un pouco máis antropolóxica de concepción circular da vida e do paso do tempo. E creo que isto ten un potencial enorme en como nos proxectamos como comunidade ou como cultura o futuro. Aí atrás estiven, nos meses de febreiro e de marzo, estiven facendo traballo de campo en Compostela e estiven asistindo a aulas de pandeireta e de baile na Xentalla do Pichel. Eu, cando estábamos ali na clase de pandeireta, había que repetir moitas veces un mesmo verso, porque bueno, había xente que estudaba, como todo, non? Xente que estuda na casa, xente que non, xente que ten máis facilidade na oralidade, xente que menos. E había clases que nos pasábamos toda a hora co mesmo verso, pero entrábamos como nun bucle espazo-temporal no que iso non acontecía. O importante era estar facendo iso todas xuntas á vez. E iso ten unha potencia increíble, non? Para tecer comunidade, para imaginarnos unhas coas outras, para os coidados tamén. Creo que é unha particularidade que teñen as prácticas performativas, patrimoniais ou non, pero en concreto a nosa es que sí que é, que hai que exprimir ao máximo, non? E que hai que reparar nelas tamén. Igual solamente remarcaría parte do que foi a presentación de Xulia tamén, esa cuestión da memoria, onde sabemos que os olores afectan directamente o noso cerebro sin pasar pola nosa razón. Parte así ocorre coa música. Os activa os recordos e a xente que se escoita a si mesma ou que escoita os seus devanceiros cantando en grabacións de arquivo, despertase ou como a propia informante, a propia muller que oía ou que ao cantar se lle acordaba, se lle presentaba diante a súa veciña. É unha ferramenta, é dicir, emotiva e memorística fundamental. Digamos, tócache a fibra, queiras ou non queiras. Entón, a parte de toda a cuestión que é importantísima, comunal, que o pobo tomou como seu, quizáis este ano máis que a outros, a poesía popular, porque a entende como súa, porque ten uns recordos, unhas vivencias que unen directamente a ese obxecto literario, neste caso, coa súa vida e coa vida dos seus próximos. Entón, esa cuestión que na letra é moi importante, o leva moito máis dentro as entrañas por estar acompañando da música, e no caso en que a letra e a música están no contexto que tratou Xulia, que son o das foliadas, as ruadas, pois aínda máis, porque son as túas vivencias, son as vivencias dos teus, as memorias e a túa identidade a que se vai ver recreada
E isto penso que o que ese aspecto tanto da propia convivencia, pero en especial do que ataña a música e o que nos trae, o que creou a esa propiedade emerxente, aunque a suma da letra e a lingua pois non é simplemente 1 máis 1 en 2, sino que acaba sendo 4. Había unha pregunta, Enrique Monteagudo. Bueno, son dúas cousas. Sí, está. Unha que é un pouco máis, eu falo como leigo completo nisto, non? Máis experiencial, e outra que vai máis con respecto á cousa máis técnica da arte maior e do endecasílabo de gaita galega, estas cousas que falaches ti. Máis co que falou Xulia antes, eu estaba pensando que falaches de memoria, suspensión do tempo, etc. Estaba recordando dúas cousas. Unha experiencia en Nova York, na emigración, onde eu fui visitar a unha persoa que era da miña idade, non moito máis maior, pero que levaba moito tempo sin vir a Galicia, convidounos a xantar na súa casa, e ao final dixo, sabedes algunha cantiga? Gustábame moito que cantáramos algo. E entón empezamos a cantar, estivemos toda a tarde cantando. Eu descubrín que tiña un repertorio moitísimo máis amplo do que pensaba, non? De cancións maiormente en galego, pero non só, tamén outras que non eran galego. E a sensación que ti comentabas, por unha parte de rememoración, non? E por outra parte de suspensión absoluta do tempo, que estivemos unha tarde inteira e pasou como nada. E isto levoume a pensar noutra cousa, que non sei ata que punto iso está estudado, que é o que acontece na emigración. Charo e eu temos outra experiencia en Buenos Aires, dun festival anunciado como dixo que a Celta, pero era un festival de música galega, que foi super emocionante, que a máis asistimos de pura casualidade, ni siquiera sabíamos que había, pero logo vayamos a moitos centros galegos, e o que vemos son cursos de sevillanas, é unha cousa terrible, non? Entón, non sei se ti como antropóloga se está estudado algo desto, non? De que está pasando con esa tradición na emigración. E logo outra, isto é unha reflexión, e outra sobre o que eu chamo endecasílabo de gaita galega, porque así se chama nos estudos que fago eu sobre a orixe do verso de arte maior. Como sabes, hai esa dúbida sobre a arte maior tal como se entende originariamente, que non é o verso de máis de 8 sílabas, senón o verso que ten unha estrutura acentual máis ou menos ríxida, que coincide basicamente coa muiñeira, coa estrutura da muiñeira, pero que nós vemos na poesía en galego, sobre todo, porque pasa inmediatamente a poesía en castelán, Juan de Mena, etc., que aparece na poesía en galego cando deixa de cantarse. O sea, este é o gran paradoxo. É dicir, cando a lírica, a poesía lírica esmorece e aparece a poesía recitada, sin música, é cando aparece aí o verso de arte maior entendido no sentido este acentual. Entón, non sei se isto ten sido suficientemente tido en consideración cando se fala da orixe dese tipo de composición. Moitas grazas. Foi moi boas as dúas intervencións, super suxerentes. Pois, grazas, Enrique, pola pregunta. Eu non teño estudado, non me teño detido moito no que acontece nos centros galegos, pero sí que teño experienciado en centros galegos iso que vos, Charo, vivistes. Porque estive dando un curso de percusión no Centro Galego de Gasteiz, e como agora estou a facer o doutoramento en Valladolid, pois de cando en vez arrímome pola Casa de Galicia, non? E o que sí que percibo eu é que igual temos na cabeza dúas definicións diferentes do que é a música e o baile tradicional. Creo que nos centros galegos hai aínda unha percepción un tanto folclorizada, como algo estático, que pertence ao pasado, e máis, apetécelles que sexa estático, porque é a súa ancoraxe coa terra. Entón, se iso evoluciona,
ostras, o meu universo imaginado da Galiza na lonxanía esfarélase, non? Entón, isto provoca que, claro, que se queden en formas moi concretas e que iso sexa sustituible, pois, polo karaoke, as sevillanas, non? Que é algo que chama moito a atención. Pero o certo que eu non teño reparado, e así nesa clave tampouco coñezo ninguén que estea investigando nesa dirección. Ben, sobre o aspecto que comentas, por suposto, hai que estudar. É un aspecto que aínda non puiden tocar, que me interesa e que vin e lín. Estimo que ao mesmo tempo que temos datos de que se empeza a recitar, igual iso non quere dicir que se deixou de cantar, senón que temos datos de que algo apareceu, aínda que non sabemos, sobre todo, si... Claro, aquí estamos falando de momentos onde o culto e o popular non se separan tanto. Ata que punto eses versos dos que temos constancia pois coñecíanse solamente no ámbito culto, como se transmitía, si iso se transmitía de boca en boca, pero certo é que a cuestión de que se recite e se deixa de cantar sería agora mesmo unha paradoxa. Non sería o máis esperable. E se a relación entre ese verso de gaita gallega, que algo que iba a comentar pero que finalmente quedou fora, que se tratan como esos versos de gaita gallega ou de casílabos de gaita gallega para os que son de un poquinho máis fixos. A propia relación co baile, pois habería que cuestionala tamén, porque especialmente porque todas estas muiñeiras que se cantan son as que non se bailan. As muiñeiras que se cantan son as muiñeiras vellas, os octosílabos, esas son as que son soporte para o baile. Estas cántigas rápidas de escarnio, obscenas, son máis ben de sobremesa, as verdes, por dicirlo así, da forma que... Entón, toda esa, a parte da métrica, da versificación, é a cuestión do tema. Son exclusivamente en galego, pois é algo rechamante, e o que distintos estudiosos que cada un de nós estudia o seu apartado, un solamente a letra, outro solamente a música, etc., etc., un solamente o popular, outro solamente o culto, pois xuntando os datos que teñamos do medieval, pois igual nos axuda a reconstruir un poquinho mellor o quebracabezas que agora a día de hoxe temos. Penso eu. Por recoller un... sí. Blanca, sí. Digo, Blanca. por recoller un momento, con ese comentario que fixo Monteagudo sobre como se vive a música para a emigración, a min gustaríame tamén conectalo con este proceso tan bonito de renaturalización do noso folclore que estamos vivindo nos últimos tempos e como este facelo máis natural, o noso baile e as nosas cantigas, dende os torreiros, incluso dende as propias aulas, que xa non é aquela cousa tan fechada como decía Xulia, que responde máis ben a maneira de entender o folclorismo doutros tempos. Como está sendo unha ferramenta de integración para a xente que ven tamén, porque ven nestes torreiros e nestas aulas que nos temos unha mostra xenuína de cultura e un espacio onde realmente a xente sinte que pode interactuar, sinte que conecta incluso coas culturas de onde eles son, independientemente de cales sean esas culturas. E me parece un proceso super bonito que constatamos que se está dando en un montón de aulas, torreiros e foliadas e nada, pois quería conectalo con ese pensamento sobre a inmigración. Pois sí, é super pertinente ese comentario, Branca, porque penso que vai ser moi pertinente falalo tamén na mesa, porque alén dos eixos que nos temos na cabeza sobre xénero e clase, a maravilla do noso patrimonio material é que é super interseccional, é dicir, é acolledor en todos os sentidos, é moi amable para a xente que ven de fora e tamén para de dentro, e creo que xera un escenario de intercomunicación transterritorial que é maravilloso. Para alén da lingua, porque a xente tamén acolle a lingua, é dicir, é acolledor tamén co corpo, non? Mais alá tamén da lingua. E creo que é algo super interesante. Sí, é moi pertinente. Grazas polo comentario.
Moi ben, algo máis? Bueno, imos facer a pausa, café, seguimos coa mesa e poderemos seguir co debate, o remate da mesa. Ben, moi ben, grazas. Pues igualmente.